E aquí estamos, continuamos na emisión en Radio Vigo, en Servaixo Miño, e tamén nos unimos a de Televigo porque hoxe comezamos as entrevistas duais cos candidatos, os número uns aos congresos por Pontevedra, os diferentes partidos que tiveron representación hai 4 anos. Collendo os resultados de hai 3 anos, Podemos logrou, Unidas Podemos, máis de 81.000 votos, un escaño que foi precisamente para Yolanda Díaz, e 4 anos despois pois, ten unha nova candidata, unha nova número 1 a que saudamos, que é Verónica Martínez. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Que foi directora xeral de Traballo na última legislatura e agora estás en primeira liña política. É a túa primeira vez? É a miña primeira vez, sí. E que tal o estás levando? Moi ben, moi ben. Estou moi arroupada polo Comité Provincial de Sumar nesta provincia, polo Comité Autonómico, e xente que sabe, que ven das organizacións políticas que integran Sumar e que saben disto, non? Entón, eu, estou levando con moita emoción, moita ilusión os encontros coa xente e a verdade é que moi contenta. Xa que fuches directora xeral de Traballo, imos comezar por temas relacionados coa economía, co traballo. En primeiro lugar, te sintes a nivel particular sobre o que traballaches nesa reforma laboral e crees que eses efectos positivos notanse a día de hoxe? Digo porque hai discrepancia, logo preguntarei, por lo que din outros partidos. Sí, claro que os efectos positivos notanse a día de hoxe. No último, dende abril de 2022, en Galicia asináronse máis de 80.000 contratos indefinidos. Galicia non estaba precisamente a cabeza do Estado en contratación indefinida nova e agora ten prácticamente un 37% de cada contrato que se asina é indefinido. Iso son resultado estrictamente da reforma laboral, por suposto. Crees que foi o mellor que fixo dende o voso lado, dende o Ministerio de Yolanda Díaz, esta medida? Da que te sintes máis orgullosa? Pois mira, es que cústame decir unha que me sinto máis orgullosa, porque, claro, digamos que aquí se dieron dos circunstancias diferentes. A primeira, que foi unha moi difícil, foi a pandemia. Entón, no momento da pandemia, despegar todo o escudo social foi complicadísimo, sobre todo os ERTE, que teñen un pé, que sempre o digo nesta provincia, porque é onde eu os aprendín, aprendín o que era un ERTE, aprendín das súas cuestións que eran mellorables para facerlos máis flexibles, para generalizarlos en todas as empresas. Eso é o que levamos a lei e a mesa de diálogo. Claro, aí pois pensa que nós, dende o SEPE, as prestacións por desemprego, pois invertimos en Galicia, só en ERTE, 650 millóns de euros. Entón, dende entonces, en prestación por desemprego, 2.100 millóns. Entón, os ERTE son unha medida estrela, porque ademais agora os usamos precisamente para reforzar a reforma laboral no que é a contratación indefinida como o que ten que ser, que é a centralidade do noso dereito do traballo. O que pasa que sí que é verdade que foron normas coyunturais, das que aprendimos moito. A reforma laboral, igual que a lei de traballo a distancia, ou a lei Riders, os regulamentos de igualdade, son normas estructurais, das que estamos todas moi orgullosas polo efecto que ten sobre as persoas traballadoras e tamén porque se levaron adiante nunha mesa de diálogo social, claro. Os fixos discontinuos, que é o que, a máis vimos no cara a cara, que Feijóo lle botaba cara a Pedro Sánchez, que non se dicía cales son esos fixos discontinuos e que maquillabades os datos do desemprego. Explícanos, sobre todo, para que os nosos ouvintes e os televidentes entendan isto dos fixos discontinuos. Vale, eu procurei non poñerme moi técnica, pero son, non? Entón, os fixos discontinuos, para empezar, eu penso que nesta provincia, xusto a de Pontevedra, non temos, por exemplo, as circunstancias de outras, de España, non sei, do sur. Aquí coñecemos a figura das persoas fixas discontinuas porque as temos na conserva dende fai moitos anos. Por lo tanto, este non é un contrato novo. Os fixos discontinuos, as persoas, as mulleres da conserva, fixas discontinuas, un montón delas, este contrato leva a aplicarse en Galicia fai moitos anos, non é novo, non? Entón, non temos, digamos que a reforma laboral o que fai é completar e mellorar a regulación dos fixos discontinuos. Temos dúas clases de fixos discontinuos. Este é un contrato indefinido. Isto vai a por diante. Por qué? Porque non depende de unhas circunstancias que sexan coyunturais na empresa, que sexan de que agora teño un pico de produción. Non. Depende ou ben de que é unha actividade estacional, que a xente identifica moi ben de forma moi doada coa agricultura, vale? As campañas de agricultura, ou de que se repiten períodos certos, sempre certos, determinados ou indeterminados. Que quer decir isto da certeza? Pois que unha empresa non decida quen contratar fixo discontinuo ou non, sino que só se a súa dinámica de funcionamento empresarial determina esos períodos. Por exemplo, a xente que traballa nos coles, nos comedores, non sabe se empeza o 9 ou 10 de setembro, pero é fixa discontinua porque sabe que ten unos períodos determinados
neste caso determinados, de repetición da súa actividade. As persoas que cubren as rebaixas no comercio. As rebaixas non son o Black Friday, son todos os períodos de rebaixas. Esas persoas, pois, serán fixas discontinuas. Son períodos certos? Son períodos certos. Son determinados? Nalgúns casos sí, nas épocas, o sea, agora que está liberalizado, hai épocas que sabemos que hai máis e que non están seca determinados todos, non na súa totalidade. Entón, o contrato fixo discontinuo é un contrato indefinido, é un contrato que responde a unha estacionalidade da nosa actividade, das ramas da nosa actividade, de moitas delas, que xa se estaba a usar aquí, en algúns casos, coñecido por as empresas e polos sindicatos, e en algunhas zonas de España moitísimo máis, como las Baleares, polo turismo e tal, non é novo, non é ninguna... Esos fixos discontinuos, cantos son inactivos? A mellor non a cifra exacta, pero unha porcentaxe. É que os fixos discontinuos non son inactivos ou activos. Están en período de actividade ou en período de inactividade en cada momento e segundo a dinámica, como repito, de funcionamento empresarial. Non sei que é ser fixo discontinuo inactivo. É un período de actividade ou un período de inactividade. Se antes, volvemos á reforma laboral, porque hai un intre, me decía a candidata do BNG, Carme da Silva, que non están a favor dela, por iso votaron en contra, e din que queren derogala ao Partido Popular, porque din que sigue sendo igual despedir de barato. Claro, aí eu penso que as compañeiras do BNG o que están a facer é unha lectura un pouco curta da cuestión. E me explico. Nos fixemos unha reforma laboral para o emprego, para conseguir que o noso país o emprego sexa indefinido. Esa, para empezar, é a mellor maneira de protexer as persoas traballadoras, porque a xente non quer 10 ou 15 días máis de indemnización, o que quere ter traballo. Pero que aquí non termina a cousa. Pero agora temos que facer cousas co despido. Pero cal é a clave do despido? A mesma. A xente non quer perder o traballo. O despido, polo tanto, o despedimento, ten que ser disuasorio para as empresas. E que sexa disuasorio para as empresas non quer decir que sexa de 45, de 53 ou de 33 días. O que quer decir o despedimento disuasorio é que sexa disuasorio o mesmo para unha empresa de 5.000 traballadores que para unha empresa de 5. E, polo tanto, non pode ser igual para as dúas empresas. 45 días para a empresa de 5.000 non significa nada, ni 33 ni 20, os ten presupuestados. Pero para de 5 sí. Nos queremos que sexa realmente disuasorio. E, polo tanto, tendrá que ter en conta, entre outras, unha indemnización adicional que pense no que é disuasorio para a empresa en concreto. E, adalén diso, ten que ser tamén resarcitorio, porque non pode ser o mismo despedir a unha persoa de 58 anos que non teña pola súa formación ou la contorna posibilidade de reincorporación ao mundo do traballo que, pois, en outras circunstancias, persoas traballadoras pois que tenen, ademais, xerados, por exemplo, prestacións, que hai moitas máis posibilidades segundo o seu perfil de incorporación. Isto son cuestións que temos que traballar sin a norma precisamente para xerar un despedimento que sexa o que queremos. En España, o despedimento é causal. A perspectiva indemnizatoria de días o que vai decir que o despedimento é caro ou barato. Non, é causal. Isto temos que terlo moi en conta, porque despois, senón, as propostas van volverse en contra da clase traballadora. Cambiamos de asunto, pero tamén relacionado co traballo, que propoñedes vos dende Sumar a reducción da xornada laboral. Isto, o mellor, evidentemente, para os traballadores moi ben, pero os empresarios dirán, non me convence. Como lles convencerías ti, os empresarios, de que isto é unha boa medida? Bueno, disto houve xa un experimento, houve varios, pero hai uno bastante reciente, que é o de 4 Days Week, que se fixo en Reino Unido. Ese experimento consistiu en que, unha serie as persoas que organizaron o experimento colleron unha serie de empresas dedicadas a distintas actividades. Pois un restaurante tradicional de fish and chips, abogados expertos en materia de fiscalidade ou unha startup. E o que fixeron foi propoñerles precisamente unha reducción de xornada. 4 Days Week, en este caso, xa estaban nas 32 horas, vale? Non é o noso, ni siquiera así para empezar, que nos pretendemos empezar con 37 e media, non? Entón, despois de meses, os resultados do experimento foron unha terceira parte das empresas quedouse con esta reducción de xornada para sempre. O 90% o consideraron positiva e incluso prolongaron o experimento. Por qué? Pois porque díronse conta de dúas cousas. Un, se incrementou a productividade. Dous, se reduciu o absentismo. Isto porque en vez de quitar horas de traballo, se quitaban outras cuestións no ámbito do chollo, pois que non eran imprescindibles, pois viaxes ou reunións para facer realmente máis productivas as horas de traballo. Entón, eu lles diría ás empresas que estou convencida de que esta medida vai ser boa para elas.
que ese experimento demostra, porque temos un índice de absentismo no noso país moi exagerado e que está relacionado con que traballamos demasiadas horas. Materia de vivenda. Propoñedes dende Sumar investir de forma sostida 1% do PIB para xerar un verdadeiro parque de aluguer protegido. Canto supón isto? 1% do PIB? É suficiente? Porque hai un gran debe. Os nosos cálculos din que é suficiente. A nosa proposta é manter esta aposta de un sostido durante 10 anos. Claro que é suficiente, non? Aquí temos que... Os nosos planteamentos parten dunos estudios económicos, non? Eu non son experta en economía, máis ben en traballo e emprego, non? Pero, vamos, é un tema, estou convencida, de vontade política. Tanto é así como que se vemos o que está a pasar en Galicia nos últimos 10 anos, construíronse 22 viviendas protegidas. Imos ver, é que é un tema claramente de vivenda, o sea, perdón, de vontade política, non? E logo, esta me chamou a atención, imporemos por lei a portabilidade de hipotecas de tipo variable a tipo fixo, pero os bancos dirán, pero como poden facer isto? Bueno, isto configurando un dereito subxectivo a que isto sexa unha decisión do consumidor, igual que se fixo, por exemplo, coas empresas telefónicas na portabilidade telefónica. E as empresas dirían, como van a obligarme a mí a poder portabilidade? Pois obligamos. Entón, podemos obligar por lei. O sea, credes que isto pode ser posible? Porque creemos que é posible, sí, e claro. o Partido Socialista credes que tamén apoiaría isto? Bueno, eu estou a falar por Sumar, a mí Claro, non me gusta falar bueno, por... digo. A mí non me gusta falar por outros, pero isto vai nos noso programa e nos imos facelo. Nos, creo que xa demostramos que nestes últimos anos, dentro do Ministerio de Traballo, que cando queremos facer algo, o loitamos hasta o último segundo, hasta o último aliento. Bueno, creo que casi no 99% das veces o conseguimos, non? En tema de infraestructuras, cales serían as vosas prioridades? Porque hai moitas. Hai moitas. Sobre todo para esta área de Vigo. Sí, hai moitas. Hai un par delas que nos preocupan especialmente. Nos queremos recuperar para a titularidade pública a AP9. O que se fixo, o que se aprobou no 2021, o Real Decreto Lei 681-2021, o que falle é aprobar unha serie de bonificacións. É verdade que para o peto dos cidadáns desaparece isto... Sí, bueno, pero eso é para o que ten o VIAT. Claro, pero non eso por unha banda, pero que por outra o que está a facerse aí é investir máis 2.300 millóns de euros nunha empresa privada do orzamento público. Unha empresa privada que non ten ese valor. É que a AP9 non vale nin a mitade deso. Entón, a nosa proposta con a AP9 é recuperala para o público e poñerla en mans do goberno galego, de xeito que aforraremos en orzamentos pois máis da mitad deses 2.300 millóns, aínda que os cidadáns, digamos, ou nouten máis ou menos directamente, indirectamente é un aforro para o público e, sobre todo, evitamos ese enriquecemento inxusto de unha empresa, non? E despois, en materia de infraestructuras, nos queremos que realmente o ferrocarril se convierta nunha vía de mobilidade, sobre todo nas, digamos, nas cidades do eixe atlántico. Eso por unha banda, lo que é dentro, no, do noso país. Pero tamén queremos realmente unha inversión en infraestructuras, é un plan que temos para o período 2024-2027, unha inversión en infraestructuras que garanta que hai unha verdadeira, digamos, conexión de alta velocidade de Galicia co resto do Estado. Eso es para 2024-2027. Claro, para a siguiente... Sí. Tema de igualdade. A ver, este teño que preguntalo porque parece que dende Sumar ao que se transmite que costa defender a lei del solo sí é sí, porque unha parte de Sumar que tamén ven de Unidas Podemos. Non sei se a ti a nivel persoal te parece unha boa lei e que avanzou en dereitos para as mulleres. Claro que me parece unha boa lei que avanzou en dereitos, vamos. Te lo contesto sin ningún xénero de dúbida. É unha lei que avanzou en dereitos, claro que sí. E por que tanta polémica suscitou todo este tema con Irene Montero? Eu non sei por que tanta polémica. Para mí, Irene Montero foi a mellor ministra de Igualdade como unha democracia, unha persoa que tanto os dereitos das mulleres como do colectivo LGTBI os situou pois nun contexto e nunha altura que somos exemplo para o resto do mundo. Entón, vamos... Con estas palabras, por que non a incluíron nas listas? É que non sei, e por que non está Ada Colau, o Ernest Urtasun ou Elizabeth Duval, que son persoas importantísimas para o proxecto. A ver, eu penso que hai explicacións diversas que non teñen nada que ver co cuestionar a Irene como ministra. De mulleres falades moito tamén no vosso programa en Sumar e a mí me chamou a atención que propoñedes un algoritmo que beneficie as mulleres novas galegas. A ver, isto en que consiste? Isto do algoritmo GER, que se chama. Sí, desta medida me din que non fale moito porque é moi técnica, porque ven de algo que fixemos nesta legislatura, que eu estiven aí ademais, porque ven dos regulamentos sobre todo dun deles, do regulamento de igualdade retributiva, non? Que é un regulamento que foi novedoso a nivel mundial, porque establecemos a obligación, digamos, das empresas
empresas de ser transparentes nas retribucións que se pagan con dous elementos, os instrumentos da transparencia que se chaman. O rexistro retributivo, que as empresas teñen a obrigación de terlo, coñecen ben, tens que situar nun rexistro, que é unha folliña Excel, tens que situar as medias e as medianas do que cobra as persoas, de xeito anónimo, pero de que cobran todas as persoas que están na túa empresa e así poder velo. Isto tens que comparar con unha cousa que se chama valoración de postos de traballo por factores. Esta valoración de postos de traballo o que fai é que colles, hai unha ferramenta pública que a negociamos además tamén nunha mesa de diálogo con sindicatos e patronal, e o que se fai é valorar por factores os postos de traballo. O sea, asinan uns puntiños, pois forza que requiere, ou coñecemento técnico X, ou capacidade de solucionar problemas, non? Sí. Vas a unos puntiños, van sacando os postos de traballo por factores que se chama, isto ven da OIT, e se salen unha puntuación por posto, esta non por persoa, é mixturas. O rexistro é isto. Entón ves se hai alguna discriminación indirecta no establecemento dos salarios na túa empresa. Pero isto, polo de agora, é das empresas, para despois facer isto dos planes de igualdade, facer política. Nos queremos eses datos que sexan do público. Collerlos, introducirlos nunha ferramenta de inteligencia artificial e xerar, como estamos a facer coa ferramenta de loita contra o fraude. Claro, eu sou inspectora, entón eu veño onde veño e as cousas pensamos, digamos, pola vía práctica. Será unha ferramenta, un algoritmo GER que nos axude a determinar cales son as causas, as magnitudes, digamos, cirúrxicamente, onde está a fenda salarial e cales son, non só as empresas, sino me refiero aos problemas que xeneran esa fenda salarial, porque hai fenda salarial directa, pero hai moitas causas da fenda salarial que son indirectas, son a parcialidade da contratación, os guetos de terciopelo, non? Esta segmentación horizontal do noso mercado de traballo que fai que as mulleres ocupen postos menos valorados, e temos que analizar todo iso para ter loitar de maneira moi efectiva contra a fenda, non? Iso é o que pretende o algoritmo. Estamos na recta final da entrevista, pero hai dous temas que sí quería tratar. Chamou a atención. A axuda de 200 euros por filla ou fillo o mes. Isto é que é un aliciente? Bueno, eu penso que o que é unha medida esencial para loitar contra a pobreza infantil. Eso é o primeiro que é. Vale, sí. Isto é o que é, sí. Vale, si non é para a natalidade, perdón, Claro. para a pobreza infantil. Sí, perdón, desculpa a pregunta que equivoquei meu. No. Logo que si decides é reducción de xornada, non? Para favorecer a conciliación. Sí. Sí, bueno, aquí do que o noso programa fala así máis en conxunto é da flexibilidade da xornada a favor da persoa traballadora. Dicir, nós non planteamos ou non pretendemos plantear, digamos, ampliacións de permisos ou outro tipo de medidas que acaben traducíndose en que te quedas en casa 3-4 meses. Isto existe e hai que manterlo, pero temos que camiñar cara a outro lado, a unos usos de tempo corresponsables. Por qué? Porque senón, ao final, isto deriva en máis fenda salarial, vale? Isto sí que o temos estudiado. Entón, se trata de establecer medidas que permitan exercer cada quen a súa, digamos, conciliación da vida familiar, pero con corresponsabilidade. E, polo tanto, ter unha flexibilidade dos usos dos permisos. Este é o noso permiso parental e outros que temos incorporados ao programa que parten da base, repito, da flexibilidade tamén a favor das persoas traballadoras, que creemos que é posible e que é boa para todas. E logo que Sumar Galicia quere que os empastes ou as endodoncias sexan cubertas pola sanidade pública. Sí. É sempre o que se pregunta, é onde sai o diñeiro para financiar todo isto? Nos pensamos que hai cartos, precisamente nos orzamentos públicos para cubrir isto, e que temos que cumplir a nosa Constitución. E que a sanidade debe cumplir realmente con ser un objetivo, con cumplir que sexa un dereito á saúde. A veces as xentes, eu penso que nos ponemos nunha forma de ver o da saúde dental, non? Como que é algo específico que me deu un dente, pero que iso pode derribar despois en enfermedades moito máis graves, non? En infeccións, en outra serie de cuestións que acaba a tratar a sanidade pública. Entón, eu penso que o planteamento non é ese, é que igual non estamos a gastar moito máis do que estamos a forrar, non? E aí temos tamén que situarnos e ver o problema como un dereito subxectivo de toda a cidadanía que non estamos a cubrir adecuadamente. E logo este tema que tamén se falou moito de os que cumplan 18 anos darlle unha cantidad de diñeiro para que o emprendan ou fan un máster ou a carreira, pero que logo ese diñeiro será dos 23. Xerou bastante polémica e escoitei economista dicindo que non creían que era unha boa medida. Como a defenderías, Verónica? Bueno, eu sí creo que é unha boa medida. A ver, esta medida é que aos 18 anos unha persoa xenera un dereito, vale? Un dereito. E que vai ter que entrar en contacto xa coa administración para
plantear un plan. Que plan tes para o teu futuro, para estes 20.000 euros? Aos 23 anos é cando se lle dan os cartos á persoa. Non? Primeiro ten que xerar ese dereito e ter un plan. Entón, a partir de aí, hai un seguimento tamén. Claro, as medidas nun programa non se explican hasta a súa, digamos, derradeiro detalle, non? E claro, aí vai haber un seguimento. Mira, eu aínda fai 2 días, aquí nun acto, perdón, 2 días, os días pasan, Sí, en pasan campaña moi escolar, rápido. pero foi a semana pasada. Atopeime unha alumna da Universidade de Vigo, a que dira clase no seu momento, a que animei a facer inspección de traballo, porque parecíame unha persoa, bueno, pois que lle gustaba estudiar e que lle gustaba o mundo do traballo, non? E lle dixen entusiasmada e motivada, destas xentes que necesitamos na inspección, e dixen, está a facer inspección de traballo. Pois unha persoa a que está a custar moito tempo porque ten que traballar a la vez. É que esta medida é fundamental. É que esta medida é fundamental para que esa persoa poda facer a la vez. Eu te comentaba antes, aos meus pais a mí me dixeron, tes un ano, porque as miñas 2 irmás estaban traballando xa, senón eu non podería ter estudiado inspección de traballo. Tes un ano, en un ano tive que apurarme que non vivín para sacar unha posición que é moi complicada, non? Esta e moitas outras, non? Entón, eu creo que é fundamental esta medida por esas 2 razóns. Porque vai permitir facer cosas á xuventude que se sitúa en unhas capas de sociedade económicamente que senón non vai poder facerla, e 2, porque temos que demostrar de unha vez dentro político a confianza na nosa xuventude. Porque a perdemos, porque non confían en nós porque non confiamos en elas. Temos que mudar isto. Verónica Martínez, número 1 de Sumar ao Congreso pola provincia de Pontevedra. Moitas grazas por estar hoxe con nós aquí en Radio Vigo, en Servaixo Miño, en Televigo, e moita sorte o domingo. Moitísimas gracias a vos. E aquí despedimos a emisión en Televigo, pero continuamos na radio con máis contidos.